Muy boa tarde. Hoxe pasamos o paso do Ecuador do ciclo este de Arqueoloxía Municipal de Xestión, Protección e Investigación das Cidades. Xa pasou por Coruña, da man de Marco Antonio Rivas, logo servidor de Urense, que chegou Urense a Coruña, e hoxe falará Enrique González Fernández. Enrique é licenciado en Xeografía e Historia, especialidade de Historia e Arqueoloxía, fomos compañeros de promoción. Conocemos desde hai moitos anos. Fixo todos os cursos de doutoramento tamén na Universidade de Santiago e súa liña de investigación vou resumir, ten un currículo moi extenso, pero vou resumir para que os entendamos, sobre todo en arqueoloxía urbana e en arqueoloxía romana. Publicou numerosos artigos, libros de conferencias, simposios, que serían, digamos, moi longos de relatar. E, ademais, fundador e secretario da revista Narut, a revista de investigación arqueolóxica e histórica, que foi, ademais, iniciada por o Carnaval de Colmenero, membro académico de muita tamén desta academia e tamén do Grupo Garoto, e ademais participou tamén na redactor da memoria para a declaración da muralla de Lugo como patrimonio mundial da humanidade no ano 2000. Deixando moitos méritos no Fabiano Quinteiro, convencido como decía José. Bueno, boas tardes, me escuita ben, non? Boas tardes. Teño que dicir que para min é unha honra estar neste Paraninfo da Cultura que é a Real Academia de Bellas Artes, e por iso teño que agradecer á Academia, e moi particularmente a José María Aguileta, académico e, como ben dixo, compañeiro e colega, o haberme invitado a participar nestas xornadas de arqueoloxía municipal, non? E, bueno, eu veñolles fundamentalmente a contar a experiencia dunha cidade como Lugo, que penso que en arqueoloxía ten moito que dicir. E veño a falar fundamentalmente de Locus Augusti, como non podía ser de outra maneira. Como ben reza o título da miña exposición, principalmente vamos a falar do que sería a arqueoloxía urbana. Neste sentido, do punto de vista conceptual, non vamos a meternos aquí en disquisicións, pero hai moitas definicións do que é a arqueoloxía urbana, non? Trago aquí unha que, como outras moitas, que define a arqueoloxía urbana como a práctica arqueolóxica que se centra na historia material das cidades, onde a intensa e por veces continua ocupación humana deixou moitos restos. Por lo tanto, penso que en algo no que estarían de acordo todos os autores é que hai dúas premisas para falar fundamentalmente da arqueoloxía urbana. Unha delas é que é unha arqueoloxía que se realiza na cidade, dentro da cidade, e para eso, lógicamente, temos que estar falando dunha cidade viva. E a outra sería que é unha arqueoloxía sobre a cidade, sobre a historia da cidade. E para eso temos que ter unha secuencia histórica nesa cidade que, neste caso, é o que nos dá o repertorio ou o rexistro arqueolóxico. Desde o meu punto de vista, e así é como vamos a centrar un pouco a nosa exposición, hai que ter en conta 4 aspectos cando traballamos en arqueoloxía urbana. Al menos desde o Concello de Lugo, nos anos que eu levo traballando, así hemos enfocado, non? E estes 4 aspectos, ou 4 pilares sobre os que vamos a centrar a nosa exposición son a excavación, en tanto a cuanto é a que nos fornece os datos, a información para poder coñecer a cidade,
a investigación, que é a que permite procesar esa información para chegar a ese coñecemento, a conservación como elemento de preservación do resto de testemunha dese pasado, e fundamental a divulgación para transmitir ese coñecemento e dar a coñecer a todo o mundo. Entendo que Lugo, unha cidade con máis de 2000 anos de historia, unha cidade que, como ben nos dicía Murguía, se levanta sobre as súas propias ruínas, é un paradigma en canto a ecoloxía urbana. Eu digo no sentido de exemplo, porque Lugo é un compendio de moitas cidades, e temos a sorte de que en Lugo están presentes cada unha desas etapas históricas. A propia muralla, que é o elemento máis recoñecible, nos está recordando o Lugo romano, pero que se nos centramos no casco histórico, toda a parte do casco vello, o que hoxe chaman o Burgo Vello, está fosilizada a traza medieval da cidade. E cando falamos do Lugo moderno, lógicamente, pues, está presente tamén o Lugo do Renacimento, o Lugo da Ilustración. É dicir, é un compendio de moitas cidades, pero se nos centramos nun dos aspectos máis relevantes e quizás máis interesantes, ou por menos o que máis chama a atención, lógicamente o Lugo romano é o que destaca por encima de todos. O propio Murguía nos lembraba que cando a Piqueta fere o chan buscando cimentos para novas edificacións, a cada momento descóbrense restos da poboación romana que non parece senón que queren sobrevivir a todas as destruccións. O Lugo romano, digamos que está en cada rincón da cidade de Lugo. E de onde ven esta cidade romana? Bueno, pois para remontarnos aos orixes de Lugo, temos que irnos alá, hacia finais do século I a.C., nun momento en que o Imperio Romano prácticamente tiña conquistado todo o entorno do Mediterráneo e centrou a súa derradeira conquista, ao frente da cal se puxo o propio emperador Augusto, neste extremo do Finisterre Atlántico, que era as terras do noroeste, e desarrollou algo que é a campaña que coñecemos como as guerras cántabro-astures. Bueno, como consecuencias, unha vez finalizadas estas guerras, que duraron aproximadamente entre o ano 25 ou 27, mellor, e o 19 antes de Cristo, unha das consecuencias, como digo, foi a fundación de 3 núcleos urbanos, a partir dos quales o emperador Augusto levaría a cabo a súa política da que se denomina romanización, é dicir, de integración desos territorios do noroeste no propio imperio. E unha delas, lógicamente, foi Lugo, a que o propio emperador, se non ben era unha persona, senón no seu legado, unha persona de máxima confianza, que era Paulo Fabio Máximo, encargou a misión de fundar esta cidade. E iso sabemos non só a través das fontes clásicas, senón tamén a través das propias testemunhas arqueolóxicas, como este fito de granito que temos aquí, que se consigue, que apareceu justamente nunha das excavacións, e que a través desa inscripción en latín nos recorda justamente o momento da fundación da cidade. Como estes hai outros 3, e por lo tanto pódense considerar como os fitos fundacionais da cidade. Lugo, a Lucus Augusti, a que, como digo, o emperador privilexiou co seu propio nome, non foi a única cidade no noroeste, xunto con Praga, Bracara Augusta e Astorga, Astúrica Augusta, foron as 3 cidades que conformaron o territorio da futura Galaecia. E para integrar estes territorios, como decía, o que se fixo foi levar a cabo un proceso administrativo no cual se dividiu o territorio en 3 conventos xurídicos, ao frente de cuales estaba cada unha destas capitais. E Lugo, justamente, era a capital do convento xurídico lucenses. E este papel de capital xa lle confire á cidade unha relevancia especial, aparte de ser un centro de comunicacións, un nodo de comunicacións de primer orden, como se pode ver aquí neste plano das vías romanas que discorrían por todo o noroeste, ao contrario do que está a pasar hoxe, justamente, na que prácticamente estamos esquecidos en cuanto a comunicación se refere. No seu momento Lugo foi un centro importante de comunicacións. Bueno, pero decía que as excavacións son as que nos fornecen a información e os datos para o mellor coñecemento da cidade romana. Pero, máis que falar de excavacións, vou falar sobre todo do que é a xestión desas excavacións, que
sería a xestión do punto de vista do que é a actividade da arqueoloxía urbana, en canto o meu traballo propiamente dito. Temos que dicir que do Lugo romano prácticamente só se conocían ata que empezamos a excavar na cidade o que eran as súas imponentes murallas, que non era pouco. Por iso daquela xa se falaba de que estas eran unhas murallas sin cidade, porque prácticamente non existía casi ninguna evidencia arqueolóxica máis alá das que nos fornecían os achagos de forma casuais que se iban aparecendo na cidade, algúns deles certamente relevantes, como este famoso mosaico de Batitales que apareceu no ano 1842, ou haber unha gavia no centro dunha das principales rúas da cidade, un mosaico que foi dado a coñecer e quizás dos máis importantes que se conservan ainda hoxe en día. Vale, que tamén había noticias xa desde o século XV, XVI e sobre todo XVIII referente a achadegos na cidade. Como digo, estes achadegos que se producían de forma casual, na maior parte dos casos motivados por obras, como o caso este do mosaico, un resto de unhas termas que aparecerán tamén ali, ou no caso de, por exemplo, da Praza de Santa María, que é esa foto que vemos aí de un mosaico que recubre esa pequena piscina que apareceu na década dos 60 ao rebexar a praza, ao facer unha regularización a praza. E como non, na propia muralla, porque a propia muralla tamén forneceu moita información e moitos datos relacionados ca propia muralla e ca cidade, porque dentro da muralla se conservaron moitos dos epígrafes de época romana que hoxe coñecemos en Lugo. Pero o panorama cambiaría de forma sustancial, por non dicir radical, a partir do ano 86. Que acontece no ano 86? Bueno, creo que moitos de ustedes xa estarán familiarizados co ano 86 en Lugo, que a famosa construcción dos 3 aparcadoiros soterrados. Entre outras cousas porque justamente neste ano, ou un ano antes, creo que coincidiu tamén que a construcción dos aparcadoiros soterrados aquí en María Pita. En ese sentido somos bastante semellantes. Parece que houve unha moda neses anos de querer, por parte dos políticos de turno, de querer facer aparcadores soterrados. E, claro, lógicamente logo se planteou de inicio un problema, porque se esperaba, como non iba a ser de outra maneira, que foran a pasar estes arqueolóxicos. E por ese motivo se planteou un proxecto da xoven Dirección Xeral de Patrimonio de sondaxes arqueolóxicas nas 3 plazas. Estas plazas son a Praza de Ferrol e a Praza de Santo Domingo, que se encontran dentro do casco amurallado, e a Praza da Constitución, que se situaría á beira, pero fora, na parte de fora. Hoxe está a estación de autobuses. Se plantearon unha serie de sondaxes arqueolóxicas para determinar o que prácticamente se sabía, decir, que se había ou non había restos arqueolóxicos. Pero bueno, o caso é que isto non xerou poucas polémicas, porque lógicamente, como ustedes comprenderán, uns aparcadores soterráneos desa vergadura no pleno centro da cidade iba a traer cola, e ese pasou que unha movilización social por parte da cidadanía, por parte dos colectivos culturais, incluso a nivel político. O caso é que todo rematou, digamos, coa destrucción dos restos que apareceron na Praza da Constitución, que da noite a mañá apareceron as máquinas e levantaron todo. Bueno, a raíz desto, non pararme moito máis, porque realmente este tema daría casi para un documental. Como decía, na Praza da Constitución destruíse esos restos que habían aparecido, o resto dunha necrópole, un resto dun muro, etc. A raíz desto, digamos que para poder darlle continuidade ao proxecto dos aparcadoiros, daquela a Xunta de Defensa de Patrimonio obligou a facer excavacións arqueolóxicas en área, en todas as superficies que van a ocupar os aparcadoiros. E ese foi o motivo que nos trouxo a Lugo, porque eu daquela formaba parte do equipo do profesor Antonio Rodríguez Colmenero, que foi o chamado a facer frente a estas excavacións. Daquela estaba na Universidade de Oviedo, nós tiñamos un equipo de arqueólogos que estábamos a traballar justamente en Orense, no campamento de Aquis, e chamáronos para a ver se nos podíamos facer cargo destas excavacións. E ese foi, entre outras cousas, o motivo porque hoxe estou falando aquí de Lugo, porque daquela xa non volvín a marchar de Lugo. Estas, como se podía esperar, as excavacións foron moi relevantes porque deron restos de gran envergadura, non? E este foi o motivo porque xa, justamente, pouco antes de rematar as excavacións, daos a circunstancia que había 2 soares que estaban pendientes de construcción, e tamén se planteou xa a obrigación de excavar. E esos 2 soares foron justamente, quizás, os máis importantes. Un deles
foi o que fornecería un dos mosaicos máis significativos que conhecemos hoxe en Lugo, que é o que está no Museo Provincial, que se coñece como mosaico de Dedo de Pasife. Bueno, pero, claro, desde o ano 86 ata a actualidade son casi 40 anos de actividade arqueolóxica en Lugo. Este desarrollo da arqueoloxía en Lugo pasou por moitos avatares, non? Eu tentei un pouco resumir estas etapas en 3 etapas para intentar explicar como evolucionou a arqueoloxía en Lugo, non só que tamén desde o punto de vista da metodoloxía arqueolóxica, senón desde o punto fundamentalmente do que é a protección do patrimonio e da regulamentación patrimonial, tanto do punto de vista da administración patrimonial como da propia urbanística, non? En ese sentido, o primer período, que grosso modo abarcaría os 10 primeiros anos, entre 1986 e 1986, é un período de descoñecemento, por menos, al menos en canto a regulamentación prácticamente non había nada. Hai que pensar que estamos no ano 85, bueno, final do 85, principio do 86, unha autonomía recién estrenada no ano 81, no ano 82 as transferencias de cultura á autonomía de Galicia, no ano 85 ainda se acababa de crear o Servicio de Arqueoloxía da Xunta de Galicia, e prácticamente non había ninguna reglamentación autonómica con relación ao tema da arqueoloxía, agás esa orden de 1 de abril do 85 que regulaba as prospeccións e as excavacións. A sorte foi que alá por mes de xuño do ano 85 se aproba a Lei do Patrimonio Histórico Español, e isto vai ser unha das ferramentas que, gracias a cal, se van a poder levar a cabo nesta primeira etapa gran parte das excavacións. Entre outras cosas porque a Lei do Patrimonio Histórico Español recoñece o conxunto histórico-artístico de Lugo, declarado no ano 73 como PIC, como ben de interés cultural. Este foi unha das motivacións por as que se empezou de alguma forma a traballar a obrigación de excavar na cidade. Como todo estaba un pouco así verde, pois lógicamente houve que fazer todo un pouco apurado, e de que no ano 86 tamén, neses primeiros meses, se sacan unhas normas provisionais, así se denominan, normas provisionais para a excavación de urxencia na cidade de Lugo, a iniciativa da Comisión Provincial de Patrimonio Histórico, basándose justamente nesta declaración BIC e na lei do 85. Teño que decir que tamén, de forma sorprendente, 2 anos máis tarde, prácticamente no ano 88, xa se crea o Gabinete Municipal de Arqueoloxía, algo que foi novedoso, porque, lógicamente, todo isto era totalmente novo para a cidade, ainda non se sabe moi ben como actuar, pero aí tivo que romper a balanza a favor do Concello, porque daquela xa houve a preocupación, e iso foi o motivo por que se creara o Gabinete Municipal de Arqueoloxía. Depois se daría no ano 89 o decreto da actividade arqueolóxica, e por fin no ano 90, e por de moitos anos, máis de 30 anos, xa se aprobou o Plan Xeral de Ordenación Urbana de Lugo, que xa, digamos, é un cambio sustancial. Bueno, durante estes anos, que temos? Temos unha arqueoloxía de urxencia, temos fundamentalmente unha arqueoloxía de salvamento, na que hai prácticamente hai un acordo tácito en cambiar información por destrucción. O importante que era recuperar a información que nos fornecían os restos arqueolóxicos e depois se continuaban as obras. Non había un plantaxantamento tan siquiera de conservación. O mesmo caso do famoso mosaico de Armañá, que foi no ano justamente 86, houve unha negociación, pero para rescatar o mosaico, prácticamente pouco máis se fixo. Escávase, documentase, empezase a investigar, pero os restos prácticamente non permanecen in situ. A cousa cambiaría de forma sustancial no ano 97 coa aprobación do Plan Especial de Reforma interior do casco amurallado e súa zona de influencia, o chamado PEPRI, non? Porque este Plan Especial é o que vai dar, digamos, as ferramentas para que xa se empece a falar de dunha arqueoloxía preventiva, no sentido de que se planifican as excavacións arqueolóxicas, ben a verdade, en función das obras, pero ca previsión de que o que aparezca xa pode ser conservado. De feito, o propio PEPRI lle dedica un capítulo inteiro á conservación do patrimonio arqueolóxico. E no propio PEPRI é onde se regula un pouco tamén as funcións da arqueoloxía do arqueólogo municipal. É dicir, aquí xa temos as ferramentas cas que poder empezar a traballar e xa pensar máis en preservación que en destrucción. E, sobre todo, porque unha das cousas que fai moi ben o PEPRI, que digamos, a ferramenta principal, é que o PEPRI, dentro do que é o ámbito do PEPRI, o recinto histórico e
da súa zona de influencia, e cando falamos da zona de influencia falamos da ronda da muralla, decir, 1.000 metros ao redor da muralla. Proíbe o aproveitamento baixo rasante, que dicir que se proíben os aparcamentos soterrados, e só se autorizan no caso de que as excavacións que se realicen de forma obligatoria non den nada ou que os restos que aparezcan non sean relevantes para a súa conservación. E isto foi fundamental. Despois, no ano 97, o decreto que regula a actividade arqueolóxica permite xa, digamos, a forma tamén regular a actividade profesional. E tamén é importante o ano 2002 con esta resolución pola que se delegan os delegados provinciais das Consellerías de Cultura o exercicio de determinadas competencias, porque isto axiliza o proceso administrativo. Hai que pensar que nestes primeiros anos un trámite administrativo de permiso de excavación e concesión ao propietario para construir podía pasar máis de 3 e 4 meses, ata o que feito que moitas veces se chegaba ao silencio administrativo, o que significaba isto, non? Bueno, a delegación de competencias ás delegacións das consellerías, para a redundancia, axilizou moito o proceso administrativo. Xa falamos dunha arqueoloxía preventiva, como dicía, cambiamos destrucción por información. Minimizamos a destrucción do patrimonio arqueolóxico, xa falamos de Lugo como xacemento arqueolóxico, e xa se pode planificar de alguma maneira o que vai ser as actividades ou as intervencións arqueolóxicas na cidade. E chegamos ao ano 2011, este último período que eu califico entre o 2011 e o 2024, decía esta actualidade, onde aquí a ferramenta e o elemento principal vai ser a revisión do Plan Xeral de Ordenación Urbana, que é o que temos na actualidade, que se aproba no 2011, donde xa, digamos, que hai unha ordenación de protección arqueolóxica moi clara, tanto para o ámbito urbano como para aqueles ámbitos de suelo non urbano, que chamamos todo as áreas con nivel de protección arqueolóxica e grados de protección arqueolóxica, que fundamentalmente se ciñe ao ámbito urbano o que é o PEPRI, o ámbito do recinto amurallado, de unhas zonas nas que, despois de tantos anos, xa tiñamos definidas ou determinadas a presencia de restos arqueolóxicos e, por tanto, que consideramos de obrigada cautela arqueolóxica. Entonces, en todas estas zonas é obligatorio a realización de unha intervención arqueolóxica. Chámese excavación, chámese control, chámese sondaxe. Por tanto, o procedimento de licencia, que é o que vamos a pouco a ver agora, estaría suxeto a esa obligatoriedade. Por tanto, non pode entenderse a arqueoloxía urbana durante estes últimos anos sin ver o efecto que sobre ela tivo a dualidade de administración, tanto local como autonómica, competentes para a aplicación dos regímenes xurídicos distintos pero complementarios e converxentes, como é a legislación do solo, neste caso a través da planificación urbanística, do planeamento urbanístico, e o patrimonio histórico. Así que, a día de hoxe, as dúas ferramentas, digamos, que temos do punto de vista patrimonial, como non pode ser outra, é a Lei 5/2016, a que antes non me referí, pero bueno, que é a que está hoxe en vigor, e do punto de vista do planeamento urbanístico, do punto de vista da normativa urbanística, o PEXON do 2011 e o PEPRI do 1997, que aínda sigue vixente e que realmente necesitaría unha revisión. Con estas ferramentas, o procedimento administrativo a hora de afrontar unha excavación queda máis ou menos claro, non? E todo se inicia con unha solicitud de licencia a través dun proxecto de obra, que a presentación dun proxecto básico de execución, que está suxeto aos informes arqueolóxicos previamente da arqueoloxía municipal, donde se determina, en función da área na que se van a realizar ese proxecto, o tipo de actuación arqueolóxica que se vai a realizar. Faremos de excavación en área, é dicir, de toda a superficie, dun control en función da superficie que se remexa, ou dun mero seguimento ou sondaxe arqueolóxico. Presentas un proxecto arqueolóxico que ten que asumir o promotor, en o que te asume o promotor ou o constructor, asume o proxecto arqueolóxico e, por tanto, o coste das excavacións, que é submetido ao seu vez o informe tanto da arqueoloxía municipal como da delegación do arqueólogo provincial da Xunta, e autorízase a intervención que se realiza no tempo que se estime en ese proxecto, e que finaliza con a elaboración dun informe valorativo que realiza o arqueólogo encargado desa excavación, e a través do cual se determina nunha resolución que emite a Dirección Xeral de Patrimonio a conservación ou non conservación dos restos en función do que aparezca. Como dicía, o PEPRI aposta máis por a preservación, pero evidentemente non todo o que aparece en Lugo é, digamos, necesariamente conservable, porque hai veces que nos encontramos con excavación onde nos aparece apenas un resto de un muriño ou unha gavia ou algo que non, lógicamente,
non é viable de conservar e, por lo tanto, a veces non é xusto someter ao mellor a unha non autorización de construcción por unha evidencia arqueolóxica que a veces non é nin significativa. Bueno, durante todos estes anos, que sucedeu? Pois que levamos máis de 600 e pico intervencións realizadas na cidade de Lugo. Esta gráfica que xa traigo aquí non está actualizada, pero bueno, prácticamente está do ano 2021, sumen ustedes 60-70 intervencións máis, nas cuales definimos, pois eso, excavacións en área, controis ou sondaxes, pero é significativo a gráfica polo que lles vou a comentar a continuación. Bueno, se fixen ustedes entre os primeiros anos, entre 1936 e o 1997, prácticamente a aprobación do PEPRI, as excavacións en área, é dicir, de grande superficie, son as que predominan, porque justamente isto coincide tamén co boom urbanístico. Lugo era conocida fundamentalmente por os proxectos de construcción. Unha das imaxes de Lugo que había daquela era as grúas da construcción. Entonces, como era obligación excavar antes de construir, é por lo que predominaban as excavacións en área. Despois, digamos, foron menguando e de forma sustancial, ca crise fundamentalmente a partir do 2008, entre outras cosas polo cambio que houve na legislación, digamos que foron predominando os controis sobre as excavacións en área, de tal maneira que hoxe en día, máis que construir, faise moita rehabilitación, e a veces esas rehabilitacións, sobre todo en cascos vellos, que están suxetas a cambios de pavimento, construcción de ascensores, gabias para o tema de saneamento e de infraestructura, todo isto é o que está suxeto a control arqueolóxico, non? Por iso digo que nese sentido o panorama foi mudando, o cual non quere dicir que do punto de vista arqueolóxico cambiara nada, porque tan interesante é un control ou un seguimento arqueolóxico como unha excavación, porque os datos que fornece, unha vez que xa conocemos a realidade arqueolóxica da cidade, son tanto máis interesantes. E do punto de vista metodolóxico non cambia nada, porque o registro, o proceso de datos é o mesmo para un control que para unha excavación. Evidentemente o traballo é moito menor, pero digamos que o procedimento metodolóxico é igual. Así que, como dicía, nesta gráfica vese claramente como os controles nestes últimos anos foron deixando atrás as excavacións en área, e hoxe é raro que se haya unha excavación deste volumen, que por outra parte son as que máis datos e materiais fornecen. Con todo, temos este plano onde se recollen aí prácticamente as principais actuacións que se van realizado nestes anos na cidade. Tamén fixen ustedes como predominan as actuacións no viario público, que é outro dos aspectos que tamén, logo non toda obra é privada, houve moita obra pública, que hai que destacar, por exemplo, os anos 88-89, en que se levou a cabo o proxecto de peonalización da cidade, reformaronse prácticamente todas as rúas do centro histórico, e aí, digamos que houve un seguimento arqueolóxico moi exhaustivo, e a cantidad de datos que forneceu esos controles foron de gran importancia para o coñecemento da cidade romana. E hoxe ainda estamos embarcados nesa situación. Igual resulta familiar, pero levamos prácticamente 3-4 anos cas rúas do centro de Lugo patas arriba, porque justamente aproveitando os proxectos europeos, eso saben moi ben os concellos, que hai que aproveitar os proxectos europeos, pois está se levando a cabo tamén unha política de penalización, un pouco tamén seguindo esa idea de cidade sostible, ¿no? Priorizando o peonil sobre o coche, pero claro, iso motiva tamén unha problemática arqueolóxica, e é que é indudable que luego van a aparecer restos arqueolóxicos sí ou sí. Outra cousa é o grado de conservación desos restos, etc. Ben, con todo isto trasladado a unha planimetría base, e aquí me permitan un inciso, é fundamental a utilización das ferramentas das novas ferramentas que nos ofrecen, por exemplo, os sistemas de información xeográfica, denominados XIS, porque nos permiten xeorreferenciar cada un dos restos que vai aparecendo sobre unha planimetría base, de tal forma que vamos recompoñendo ese puzzle que é o Lugo romano. Pero todo isto non está exento de problemas. As excavacións da cidade, só hai que pensar un pouco que é unha cidade viva, que non pode parar. Entonces hai que facer compatible a arqueoloxía, cando se produce tanto en espacios públicos como privados, de que nos encontramos que con unha serie de problemas. A dependencia urbanística, porque as excavacións fanse en función das obras que se realicen. É quizás
unha das eivas que temos hoxe en día. Só se posible excavar cando hai un proxecto de construcción ou de edificación nova. Conflito cos promotores, non podía ser de outra maneira. Hai intereses confrontados, entre outras cousas, porque os promotores son os que teñen que poñer a guita para sacar adentro os proxectos arqueolóxicos e para poder obter as licencias. É un traballo, ante todo, ten que ser un traballo rápido, o contrario do que é a metodoloxía arqueolóxica, que non muitas veces requiere tempo para procesar esos datos. Neste caso, as excavacións arqueolóxicas son mellor de 200, 300, 400 metros cuadrados que hai que facer no menor tempo posible. Aí, a asistencia de equipos profesionais que cumplan con esas expectativas e que fagan un traballo, digamos, un traballo axeitado para o que é a metodoloxía arqueolóxica. Presións de todo tipo, lógicamente, non só por parte dos promotores, tamén a presión social. Sobre todo, isto notouse en Lugo durante os primeiros anos. A xente, claro, resultaba de novedoso o que é iso da arqueoloxía, que fan estes señores aí fugando na terra, buscando o que, para que, non? Para que queremos isto? Pensando nos inconvenientes que de presión social, de presión económica, etc. Ese, pois, do punto de vista profesional dos arqueólogos, e cualquier arqueólogo que pode estar aquí presentes o sabrá, as difíciles condicións de traballo. Non é o mesmo excavar no campo aberto, poño o exemplo da Cus Cuarquenes, onde eu viña, tínhamos ali ao lado do embalse, relaxadiños, durante 2 meses, un mes, tranquilamente, que está excavando no medio da cidade, nun solar, pechado, con todos os problemas, incluso de seguridade que pode haber, con tempo xuvioso, con sol, con neve, etc. Porque hai que axustarse ao momento que require, en ese caso, a construcción, e por eso hai que adaptarse. Pero bueno, toda esta información que nos fornecen as excavacións non serviría de nada se detrás non hai un proceso de investigación. E aquí é onde traigo a colación o famoso axoma de coñecer para proteger. E é fundamental realizar un traballo de investigación porque é a forma de poder coñecer a cidade onde vivimos, non só desde o punto de vista do que é a historia da cidade, sino incluso desde o punto de vista práctico, é dicir, ahora falo desde o punto de vista da administración, para saber ao que nos enfrontamos cada vez que haxa unha nova excavación que realizar. E, normalmente, relacionase a investigación co mundo académico, ca universidade. E eu aquí teño que decir que desde a administración municipal tamén se pode realizar investigación. Malamente, iso é verdade, porque non temos nin os medios económicos nin personais para facer o traballo que fai a universidade, pero sí que é verdade que se pode facer unha pequena investigación que nos vai axudar a conocer moito mellor aqueles lugares aos que nos temos que enfrentar no día a día, porque desde a propia administración municipal, o propio, en este caso, os arqueólogos que traballan son os que mellor coñecen a realidade arqueolóxica da cidade, os problemas co que nos temos que enfrentar a diario, é onde, digamos, estarían a medida que se vai coñecendo a cidade, os restos máis relevantes. Bueno, falando do Lugo romano, que como xa lle dixen, fundamentalmente vou falar de Lucus Augusti, hoxe temos as suficientes evidencias para reintentar reconstruir máis ou menos a planimetría, a denominada forma urbis do que era o Lugo romano. Temos un Lugo que responde, como toda a cidade romana, a uns parámetros que máis ou menos xa están establecidos, desde unha regulación máis ou menos ortogonal, se ven hai que dicir que no caso do Lugo presenta certas diferencias, porque ante todo hai unha adaptación xeográfica ao territorio, e no caso do Lugo é moi significativa, porque Lugo está situado nun pequeno outeiriño con unhas lixeiras pendientes no medio dun interfugio, entre 2 ríos, o Miño e o Rato, que é o seu afluente, con lixeiras pendientes hacia as 2 vertentes, non? Por lo tanto, hai unha adaptación a topografía, que é fundamental. Pero eles buscaron, os romanos buscaron un sitio axeitado, como se comprenderá. Bueno, pois a través desta planimetría que se pudo reconstruir gracias aos restos que foron aparecendo en todos estes anos. Restos que van desde o viario público, o viario que tiña a cidade. Tuvemos a gran sorte de encontrar bastantes retallos de rúas do que era a cidade romana, caracterizadas por ese que estaban pavimentadas con cantos rodados, perfectamente estratificadas, ordenadas, con as zonas de beirarrúa verticadas. Lugo estaba moi ben pensado, a contrario do que pasou hoxe, porque prácticamente case a maior parte das rúas daquela tiñan beirarrúas porticadas, que se entende, o que vive Lugo entendeu ben, porque Lugo climatolóxicamente é bastante adverso, ¿no?, en ese sentido. Con canalizacións laterais para recoller as augas tanto das rúas como
como das diferentes vivendas, é dicir, un urbanismo bastante ben pensado, non? Tamén temos coñecemento das súas infraestructuras hidráulicas, o sistema de abastecemento que se realiza a través dun, digamos, pequeno acueduto para o que eran os acuedutos romanos, porque se captan as aguas a pouco máis de 2 kilómetros ao norte da cidade, nun mananciais acuíferos que hai na zona do chamado barrio da Pelingalla, con o cual non tiveron necesidade de buscar máis alá, porque eses mananciais, que son abundosos, eran o suficientemente ricos como para abastecer a cidade, que por outra parte tampouco negou o seu abastecemento a través de pozos, porque, hai que dicirlo, Lugo o nivel freático está moi alto e é moi rico, e por tanto non había falta de agua na cidade. Ya o abastecemento trae consigo un sistema de saneamento, e este sistema de saneamento se realiza a través das canles, as canalizacións que se sitúan á beira das rúas ou debaixo das rúas, como este sistema de cloacas que vemos aquí, que é o clásico sistema de saneamento romano, que é a cloaca que vai por debaixo da rúa recollendo todas as aguas sucias que verquen, tanto das rúas como das casas lindantes, non? Seguindo cos parámetros do que é unha cidade romana, temos a ventaxe que as cidades romanas prácticamente casi todas responden ao mesmo plan, como decía antes, un pouco adaptándose ao lugar, pero digamos que os elementos que encontramos nunha cidade romana vamos a encontrar prácticamente replicados en casi todas as cidades, non? E é algo que non podía faltar nunha cidade romana, e máis nunha cidade como Lucus Augusti, que é capital dun convento xurídico, evidentemente unha entidade administrativa menor, pero que abarcaba un territorio que prácticamente iba desde o Courel, as terras do Courel, ata o Fisterra Atlántico. Era fundamental o seu centro administrativo, que era onde se localizaba o foro. Que o foro era a plaza maior da cidade, onde estaba situado o centro económico, o centro religioso, o centro político, é dicir, todas as entidades que gobernaban a cidade, pero tamén o territorio desa cidade. E, bueno, como decía antes, o foro de Lugo, por lo que sabemos, do cal prácticamente non se conserva nada, porque dá esa circunstancia que é unha das particulares que ten o foro de Lugo, que se sitúa na parte máis alta da cidade, como por outra parte é o lógico pensar, pero non no punto central, está ligeiramente desviado con relación ao centro. E tuvemos a sorte de que en estes traballos que les comentaba antes de controles arqueolóxicos en rúas, fomos documentando pequenos retallos de muros aquí e ali, que sobre o plano nos permitiron reconstruir esa planta que nós interpretamos como foro da cidade, na cal se advierten unha serie de zonas e que nos dan un foro de prácticamente 20.000 metros cuadrados, o cual quer dizer que non era un foro pequeno para o que é unha cidade como Lucus Augusti, que en época romana tampouco deixaba de ser provincial, se comparamos cas cidades da época, non? Ben, nunha cidade romana non podían faltar as domus, a casa romana, pero aparte das casas romanas, das casas dos ricos, tamén estaban as casas dos veciños, máis da xente común, que eran as denominadas ínsula, que venían ser bloques de edificios na que a xente vivía en apartamentos, en os quales temos algunhas evidencias. Pero o que máis chama a atención, sin dúda, son as domus, as grandes domus, porque estaban ricamente decoradas con pavimentos de mosaicos e pinturas en murais nas paredes. Bueno, este é o exemplo mellor coñecido en Lugo, o que chamamos a Domus Oceani, que é unha casa na que apareceron unha serie de mosaicos que están en relación co famoso mosaico de Batitales que se localizou alá por o século XIX. En realidad, o que podemos encontrar partes do mesmo mosaico. Sabemos que en realidad agora non era un único mosaico, senón que eran dous. No que coñecemos desta casa, porque aí ven os problemas da arqueoloxía urbana, que nos temos que limitar á superficie do solar que se vai edificar. Por lo tanto, a casa continúa nos solares colindantes, pero non podemos chegar a coñecela ata que un día de mañá se pode excavar nesos solares. Pero, bueno, a sorte que nos acompañou é que aquí podemos, na superficie que excavamos, algo máis de 200 metros cuadrados, encontrar prácticamente casi uns mosaicos bastante completos e algún dos elementos como das pinturas murais que aparecen aí e reconstruir parcialmente esta domus. E as outras tamén, outras das domus que tamén traigo aquí, que é unha das máis recentes e tamén mellor coñecidas, a chamada Domus do Mitreo, que é onde tamén apareceu o que se chama o Templo de Mitra, que hoxe está ali, bueno, veremos despois conservado, pero a relevancia desta zona é porque está pegado á muralla,
E aquí se ve moi ben, como esa foto que poden ustedes observar, como a muralla destruiu esta casa para poder adaptarse a topografía da cidade. Non tuveron ningún inconveniente en arrasar con parte da cidade, como se dirá despois, porque a muralla o que fai é buscar as mellores condicións topográficas. É unha muralla defensiva e, por tanto, buscar as mellores condicións topográficas para a súa construcción, e iso obligou a deixar parte da cidade romana fora e gañar superficie ou terreno cara ao norte. Explicaremos un poquinho mellor despois. Conocemos tamén as zonas de ocio e descanso, que eran os baños ou as termas. Moitas das casas romanas da cidade tiñan os seus propios baños. En algúns casos temos edificios públicos de baños, que conocemos a través deste sistema de calefacción tan característico que chaman o hipocausto, que é un sistema que inventaron os romanos e que, bueno, hoxe en algún sitio, por exemplo, por a zona de Castilla ainda se conserva, que chaman a gloria, ¿no? É un sistema no que o calor discurre por debaixo do chan, un chan está ocos, suspendidos sobre uns pilares de ladrillo, e o calor circulaba por debaixo, quentando toda a habitación, e subía por as paredes que tamén tiñan ladrillos ocos ou tubos, co cual, digamos que era un sistema espectacular. En unha cidade como Lugo, co clima que tiña, imagínense ustedes. Pero tamén estaban os baños públicos, os baños terapéuticos, que son as termas que están ao lado do río, onde foron construídas aproveitando uns mananciais salutíferos, que as aguas quentes aí salen a 47 grados prácticamente, e onde o actual balneario, o hotel balneario, aproveita ainda esas aguas para seguir funcionando. Este balneario leva máis de 2000 anos funcionando, desde a súa existencia desde a súa construcción en época romana, lá por o século I, do cual conocemos algunhas dependencias que se conservan ainda debaixo do actual balneario, e algunhas excavacións que se fixeron no propio edificio, que tamén apareceron algúns restos, e, xa como digo, son un edificio que ten máis de 2000 anos de historia. Conocemos aspectos tamén da actividade económica da cidade. Nos últimos anos, en Lugo, revelase con unha industria moi importante no que respecta a olería. Tiña unha industria de fabricación de cerámica. E iso sabemos porque temos documentado máis de 50 fornos oleiros. E sabemos que esta cerámica que se producía en Lugo, con unhas características moi especiais, se exportaba fora da cidade e fora do territorio. É dicir, temos documentado a cerámica de Lugo, do Lugo romano, feita en Lugo, alá prácticamente polo Douro, incluso na Meseta, incluso ao sur de Portugal. É dicir, había un comercio, como non podía ser de outra maneira no mundo romano, había un comercio moi intensivo, ¿no? Exportábanse produtos e importábanse outros, de que aparecen tan característicos produtos romanos, a terra sigilata, as cerámicas finas que producían de talleres da Galia, de Italia, etc. Conocemos o mundo dos mortos, os cementerios, algúns deles, non todos. E o máis relevante que conocemos os tipos de enterramento. En primer momento fanse a cremación, é dicir, queimanse os mortos, entérranse nunhas pequenas fosas recollidas as cinzas nunhas furnas cerámicas, e nunha segundo momento, xa que posiblemente que ofrece o cristianismo, xa se inhuma, é dicir, xa se enterrou o morto de corpo inteiro, de que temos conservadas esas tumbas que son moitas veces fosas na terra, ou a veces construídas a modo de caballetes, porque ten esa tipoloxía que é con tella e ladrillos, non? E moitas delas fornecen parte do seu enxoval funerario, que a veces son pezas de cerámica, xoias, etc., non? Que nos permiten tamén conocer como era a xente que vivía ali, non? Nesta época, o seu estatus social, as súas formas de vida, non? O mundo religioso, algún ensinamento do mundo religioso, quizás o máis coñecido é o famoso templo de Mitra. Mitra é un deus que foi importado por os romanos desde Oriente, da Persia, que foi traído por o exército romano, e hoxe o Mitreo de Lugo é un dos, quizás, dos máis característicos, bueno, o único no norte, dos poucos que se conservan a nivel do imperio, non? Quizás dos máis completos. Conocemos a idiosincrasia religiosa dos lugo-augustanos a través dos epígrafes, as aras, os altares, nas que eles reflexan as súas avocacións aos deuses. E aquí están moi presentes os deuses indígenas, non só o Xúpiter romano, tamén temos dedicacións a deuses indígenas. E como non, a investigación tamén se ten que centrar na muralla, que é o elemento máis característico. En este caso,
A muralla tamén viviu un boom nos últimos anos, justamente a par que as excavacións arqueolóxicas, porque se empezou a traballar na muralla xa de un punto de vista máis arqueolóxico que non constructivo, a vela máis como un elemento arqueolóxico e non só como un elemento monumental. De aí que nos últimos anos os achados da muralla foron moi relevantes. Máis conhecidos de todos son as escaleiras, que son os sistemas de acceso originais para acceder a muralla, que non ten nada que ver cos actuais, que son obra do século XIX. E además a curiosidade é que en origen a muralla tiña 85 cubos ou torres, hoxe sabemos que había unha escaleira por cada un dos cubos ou torres, co cual o sistema de acceso era un sistema moi ben idealizado. E conocemos partes da muralla, como estaba construída a muralla, o seu sistema de construcción. Había a leyenda urbana en Lugo que se creía que a muralla estaba rechea de terra por dentro, porque cada vez que caía un trozo da muralla o que se vía era a terra, pero en realidad esas partes da muralla que se caían e que se caen hoxe en día son recheos modernos justamente deses ocos das escaleiras que foron rechidos en anos anteriores, e cada vez que hai unha poca choiva ou filtración, pois esa é a parte que cae. A parte romana garantizo que non cae, porque era un auténtico macizado de formigón romano, é dicir, mortero de cal, area, con pedra, elementos reutilizados, etc. Sabemos que a muralla estaba recebada por fora. A imaxe que temos da muralla é moi equivocada. Se cree que ve a muralla de Lugo, a parte que non está completa, porque faltaríanos a parte superior de todos os cubos ou torres, probablemente podían ter hasta un ou dos pisos, pero sabemos que estaba recebada de color blanco. De aí que nas reconstruccións que facemos hoxe da muralla, esta é a imaxe que estamos a mostrar, unha muralla blanca prácticamente, e ten sentido. Daquela non pasaba o que pasa hoxe, que é un dos problemas que ten a muralla, que está continuamente coberta de erva. Con este sistema a muralla non nacía erva, e aparte que tamén se solventaban os problemas de humedade. Ben, como decía, a partir desta composición, da ubicación dos restos, da aplicación das diferentes áreas, espazos da cidade, xa temos unha zonificación onde sabemos onde estaban as necrópolis, o mundo funerario, onde estaban as zonas de actividade económica, a zona residencial, e isto, do punto de vista do que é a xestión arqueolóxica é importante, porque é a que nos permite, a hora de planificar, coñecer mellor onde se van conservar os restos arqueolóxicos do punto de vista non só do que a evidencia do que, por exemplo, son muros ou restos de casas, pavimentos, etc., senón de outros elementos, como decía, como poden ser os fornos, non? Algo que, por exemplo, que se está facendo moito no mundo, por exemplo, no sur, en Andalucía, que son as chamadas cartas de riesgo, as cartas arqueolóxicas, que permiten justamente zonificar a cidade e planificar as intervencións. É algo que, por exemplo, aquí ainda non conseguimos facer, pero vendría a ser algo parecido, non? Un sistema donde, pensando, por exemplo, ahora na futura revisión do PEPRI, que vai ser necesaria, isto vai ser unha ferramenta importantísima. A investigación tamén ten problemas, como non hoxe va ter, lógico, sobre todo un máis importante é a financiación, porque os escávase para recuperar materiais, as excavacións se realizan dentro do ámbito profesional, mundo da arqueoloxía profesional, fundamentalmente canalizado a través das empresas, que ten os seus propios intereses. Entonces a investigación queda un pouco apartada. Un dos eidos da investigación é o que dicía antes, o espazo. A excavación reduce a un espacio que ven condicionado por a propia edificación, por lo tanto non vamos a poder conocer esa casa na súa totalidade, ou ese edificio. As alteracións estratigráficas, é dicir, que a veces a propia construcción moderna alterou os restos antigos, de tal maneira que a veces o máis moderno aparece por debaixo do antigo, e a veces eso leva tamén a unha confusión. A mesma secuencia estratigráfica, cando se conserva, poño o caso, por exemplo, da Domus do Vintereu, de que falábamos antes, onde tiñamos un registro de máis de 7 metros de recheo, o cual aí, digamos que a secuencia estratigráfica estaría ben conservada. A conservación dos propios restos, non sempre igual, dependendo da zona da cidade da apareza, e como non, a inxente cantidade de material arqueolóxico que nos enfrentamos, falamos de cerámica, de moedas, de pezas de bronce, de elementos arquitectónicos, que iso exixe un proceso de catalogación que é necesario para poder realizar a investigación. Pero non todo ten que ser investigación, non todo ten que ser excavación, e por eso nos últimos anos ven apostando tamén por as políticas de conservación. Dicíamos que a arqueoloxía preventiva tamén nos facilitaba eso, non? Ir hacia a preservación. En ese sentido, pois, a conservación,
al menos no caso de Lugo, vixe bastante favorecida por as disposicións que incluye o planeamento urbanístico. Neste caso, o caso do PEPRI, que se comentaba antes, pois xa contemplou, ou contempla, xa daquela no 97, a posibilidade de conservación in situ dos restos, pense fosen en terrenos públicos ou en terrenos privados. Claro, en terreno privado é un problema, porque hai que ir a unha negociación, hai que ir a unha expropiación, hai que buscar as fórmulas. En terreno público é máis fácil, pero tamén hai que integrar esos restos dentro do que é a traza pública. E este é o problema que ten a conservación. Que debemos conservar? É todo conservable? Ou se, por exemplo, en Lugo, cada vez que aparece un resto, enseguida hai unha polémica por parte, sobre todo, das asociacións culturales, hai que conservar os restos, hai que facer ventanas arqueolóxicas para que se vexa, non é posible. Iso é imposible, por outra cosa, porque non todo merece ser conservado pensando, enténdaseme ben, na súa valorización desde o punto de vista que poda ser contemplado. Porque a outra forma de conservación é que pues tamén se fai en Lugo, é que a veces, de que o resto non sean suficientemente relevantes para poñernos en valor, se conserva in situ pero coberto, de tal maneira que quedan aí para que nun futuro, en función das excavacións que se fagan no entorno, poden ser revalorizados. Decía a financiación, porque lógicamente é costoso preservar esos restos e poñernos en valor, pero tamén é costoso o mantemento deses restos. E sabémoslo ben desde a administración municipal, porque, como vamos a ver agora, explicaré, os restos que conservamos e que dependen do Concello teñen un coste bastante alto. Bueno, pois logo apostou nestes últimos anos, fundamentalmente a partir do ano 2000, por preservar, intentar conservar a maneira de posibilidade de restos en función de, como xa digo, do seu interés, pensando no interés de carácter patrimonial, pero tamén do seu interés do punto de vista do que vai ser a súa accesibilidade pública. En este sentido, pois, hai dúas fórmulas para a conservación en Lugo de restos, que son os chamados centros arqueolóxicos, son espazos conservados en soto, un edificio, que poden ser públicos ou privados, ou as denominadas ventas arqueolóxicas, que son espazos, digamos, ventas, como o propio nome indica, abertas no espazo público, prazas ou rúas, na cal se integran esos restos dentro do que é o mobiliario urbano, sempre cando é posible, lógicamente. E vamos ver algúns exemplos. Ben, un dos máis coñecidos, do que falábamos antes, é a Domus Oceani, que mira que nós demos de voltas para buscar un nombre así que sonara, que quedara bonito a hora de, quando se puxo en valor estes restos, vamos a chamar Domus Oceani porque aparecía a cabeza do deus océano, que era esa figura que aparecía no mosaico de Batitales, todo, bueno, pues eso, a xente empezou a dicir a casa dos mosaicos, a casa dos mosaicos, a casa dos mosaicos, pues lógicamente hoxe é coñecida como a casa dos mosaicos. Entonces, este é un resto que se conserva nun soto que era de propiedade privada. Entonces, aquí houve que negociar ca propiedade. A negociación fundamentalmente consistiu en que o Concello comprou o baixo, comprou, mellor dito, o soto, porque o baixo intentouse tamén buscar a compatibilidade para que o negocio que o propietario quería facer aí pudera facelo igualmente no baixo. E compensóse tamén, desde o punto de vista urbanístico, cunha altura máis na parte de atrás. Bueno, estas son, digamos, o día a día, é dicir, hai que negociar cando se quere conservar. En este caso, os restos merecían a pena de ser conservados. Este foi o primer exemplo de conservación in situ, en este caso, nun espazo privado en soto. Bueno, hoxe revelase como un dos sitios máis interesantes, porque, por outra parte, desa circunstancia que está no propio centro da cidade, no casco histórico, na chamada Rúa do Dr. Castro, chamada a Rúa de los Celías, e, por lo tanto, está, digamos, a man de todo o mundo. Pero hai outros espazos que mellor non están tan no centro, como é o caso que lle vou presentar agora, que é o Centro Arqueolóxico de San Roque, que está fora da muralla, pero, digamos, a saída da muralla, perto da porta de San Pedro. Este era un espazo público, parte era un xardín e parte era un viario. Entón, o que se fixo aí foi, digamos, unha reforma tamén urbanística, de planeamento, para adaptarlo e poder facer este pequeno centro que acollera estes restos, que fundamentalmente son o que chamamos esa piscina, un estanque cultural, que non se sabe moi ben qual era a súa función, os restos dun forno oleiro e unha tumba, porque nesta zona apareceu unha gran necrópole romana, da qual se conservaba unha tumba. Bueno, teño que dicir que tanto no caso anterior como neste, todo isto non sería posible sin que as administracións se puxeran de acordo, porque
Se ve o Concello, no primer caso, en este tamén, que isto era a propiedade do Concello, había comprado aquel baixo para poder musealizar esos restos, foi a propia Xunta, en este caso, a que se encargou da musealización, é dicir, do proxecto de musealización. E, por lo tanto, unha vez que se fixou a musealización, cedeuselle ao Concello de novo para que o Concello fixera a xestión, que é o que fai agora no Concello. Tanto no primer caso como neste, o Concello é que xestiona a visita. Son visitas, por outra parte, gratuitas. Son dos poucos sitios onde non se cobra entrada por visitar uns restos arqueolóxicos. Vais ustedes a Tarragona, vais ustedes a Zaragoza, vais ustedes a Mérida, e verán como hai que pagar. Pero parece ser que a veces hai que cobrar para valorar, porque parece ser muchas veces que se non se cobra, como que non ten importancia, ¿no? Pero bueno, outro caso que coñecemos, que quizás tamén os máis recentes, donde aquí sí que tuveron que actuar tres administracións, que é a Xunta, o Concello e a Universidade, porque este era un solar da propiedade da Universidade, da que apareceron os restos da Domus, do Mitreo, que foi musealizado, e, por lo tanto, tamén ocupaba parte do viario público, ¿no? É un dos grandes centros arqueolóxicos hoxe en Lugo, porque son restos espléndidos, paradóxicamente, restos que se conservan con paredes de máis de 2 metros, algo que é inaudito en Lugo, xa lles digo, porque normalmente en Lugo os restos aparecen moi superficiais, con apenas medio metro de altura, etc. E isto é un caso inaudito, ¿no? E tuvemos a gran sorte de encontrar estes restos prácticamente intactos, ¿no? E outros que pequenas mostras que por as circunstancias onde aparecen tamén permitiron a súa integración, e que falo, este están recién casi inaugurados, fai apenas menos de 4 meses que se inaugurou, que o resto dunha cloaca romana que sale fora da cidade, e que dá a circunstancia que está situada ao lado dun espazo público que é o Centro de Exposicións Portamiña, onde se recolleu a exposición sobre o Lugo romano. Entón, na parte de atrás, nun soto, se conservaron os restos desta cloaca, que tamén foron obxecto de unha musealización gracias, unha vez máis, aos fondos europeos. Bueno, aí pois temos os espazos públicos, as rentas arqueolóxicas, e aquí pequenas píldoras de arqueoloxía que nos van mostrando desde o resto do acueducto, a piscina esta de Santa María, que é unha piscina que está recoberta con mosaico, que formaba parte dun edificio dun baños termais, dunha casa, ou na propia rúa do Dr. Castro, onde está a Casa dos Mosaicos, na propia rúa, debaixo da rúa, e a través dunhas pequenas ventanas que temos na rúa se conservan os mosaicos, se poden contemplar os mosaicos que apareceron aí, que non foi posible integrar no espacio musealizado, ¿no? E depois tamén temos espazos privados, que favorecemos tamén a colaboración dos promotores do particular. É un dos, quizás, dos exemplos máis recentes e que tamén pode servir de modelo, na Praza de Santo Domingo, acabase de inaugurar un hotel, o que chama Hotel Este-Oeste. Durante as obras dese hotel apareceron os restos dunha calzada romana, e foi por iniciativa dos propios promotores e propietarios que se conservou no que é o vestíbulo do hotel, se pode contemplar esa calzada romana. En algúns sitios, pois, pequenos retazos, como os fornos, no Círculo das Artes, o resto dun templo, é dicir, elementos que van completando que o Lugo romano, de tal maneira que hoxe xa temos nunha muralla sin cidade, sino unha cidade con muralla, pero unha cidade, ante todo. E non podemos esquecernos da muralla. Lógicamente, a muralla tamén foi obxecto dunha revalorización nos últimos anos, sobre todo, como todos se dá a partir da súa declaración como patrimonio da humanidade no ano 2000. Ben, este é a muralla, o entorno da muralla hoxe en día, nunha parte, lógicamente, sabemos que hai unha ronda alrededor da muralla, que hasta fai poucos anos sigue sendo gran parte dela aberta aos coches, pero hoxe está apostado por a penalización da muralla. Este espacio que ten esta parte da Torre da Mosquera, que fai uns anos, pouco máis de 5 anos, era así, pero no ano 70 era isto, que era cando estaban as casas adosadas, que se levou a cabo a famosa operación Muralla Limpia. Entón, hoxe xa temos unha muralla bastante penalizada en cuanto á ronda exterior, con elementos integrados como as escaleiras que se foron integrando no propio espazo da muralla, sin impedir a circulación, porque lógicamente hoxe a muralla é un elemento vivo, é un monumento da romano, pero é un elemento vivo porque a cidadanía fai a súa vida. É dicir, a muralla hoxe é lugar de paseo, lugar de deporte, etc. Naide en Lugo entende o seu paseo diario sin a muralla, e incluso integrando elementos que están agochados debaixo das casas, como este cubo que apareceu ao facer unha reforma nunha casa, ou tan característico como a famosa Portamiña na casa interviu recentemente. E tampouco nos vamos a esquecer do que falábamos antes do balneario, que tamén foi obxecto de musealización de algúns dos espazos,
ou a propia ponte, a Ponte Vella, chamada Ponte Romana, que sabemos hoxe que é romana, aparte de que se chamaba romana porque no ano 2013 se levou a cabo a súa rehabilitación, eliminando todos aqueles elementos que eran ajenos á ponte, que foron reconstruídos ao longo do tempo, e recuperando máis ou menos o que era a súa tipoloxía romana, pero que chegamos a documentar os piares da ponte romana propiamente dita. Bueno, quizás para mí, desde o meu punto de vista, un dos aspectos máis importantes que debe ter todo o obxecto, o fin último da arqueoloxía, que é a divulgación. É dicir, de pouco vale coñecer e saber todo o que sabemos se depois non o damos a coñecer, neste caso, o público en general, para que a ciudadanía coñeza solamente o de onde, neste caso, dos lugares, de onde veñen, quen son. Bueno, pois aquí hai, temos ferramentas, bueno, dos propios museos que acollen todos os restos arqueolóxicos que aparecen na cidade, exposicións de temática relacionada ca cidade, as salas de exposicións Portamiña de Cielles, que acollen unha exposición sobre o romano, unha exposición que se inaugurou no ano 85, ca idea de que fora unha exposición temporal, pero que hoxe sigue sendo permanente, porque é un espacios onde mellor se pode ver o resto romano da cidade, non? E pois pequenos, digamos, edificios, bueno, non tan pequenos como foi o caso do MIL, que chaman o Museo Interactivo de Historia de Lugo, bueno, que foi, digamos, un exemplo un pouco fallido, pero bueno, ou o Centro de Interpretación da Muralla. E pois temos digamos, os elementos máis tradicionais, que son as publicacións, folletos, a través dos cuales se dá a coñecer non só desde o punto de vista científico, senón incluso desde o punto de vista divulgativo do que hai en Lugo, que se pode ver en Lugo cando un vai visitar Lugo máis alá da muralla, que podemos ver en Lugo do que era o Lugo romano, como podemos coñecer. E non nos esquecemos tampouco das multimedia, das novas ferramentas tecnolóxicas que nos dan, permiten, pues, por exemplo, pues, cousas como a que vimos antes, reconstruir a muralla, ¿no? Para poder entender como era a muralla, ou reconstruir a cidade, na imaxe que temos da cidade, ou presentar aqueles elementos máis significativos dos materiais que aparecen en Lugo, das epigrafías, das cerámicas, etc. Bueno, e outra forma de divulgación tamén é esta, Guarda de Lucos, unha festa ben coñecida por todo o mundo, que xa ten o título de Festa de Interese Internacional, e que pode ter os seus detractores, pero algo que non se lle pode negar ao Lucus Augusto, o Guarda de Lucos, é que conseguir concienciar a ciudadanía do seu pasado. E hoxe a xente ten máis interés polo que é o Lugo romano do que podía ter fai 23 anos, que é o que vai facer a festa agora. Porque a xente empezou a interesar, porque unha das características que ten o Guarda de Lucos é que ten unha elevada índice de participación da ciudadanía. Sin a ciudadanía a festa non sería o que é. Entón a xente implícase na festa, caracterízase de romano, de castrexo, para participar na festa. Pensen ustedes que no Guarda de Lucos hoxe en día hai 19 asociacións de romanos, de castrexos. Esas asociacións están formadas por familias, pais, nenos, primos, etc. Eses son os que se preocupan de facer e de preparar a festa. Para iso, infórmanse, buscan información, piden consulta, neste caso os profesionais, os arqueólogos, interesanse por a cultura romana ou por a cultura castrexa. E esta é unha forma tamén de difundir, de divulgar, de dar a coñecer. Como é esta? Murais, que está moi de moda, non? E temos o famoso mural de Xulio César, que foi famoso porque chegou a cadar un premio a nivel mundial, ainda que teño que dicir, teño as miñas reservas con este mural, porque realmente, do meu punto de vista, que tiña que estar aí non é Xulio César, tiña que estar aí Augusto. Pero bueno, con aquilo de que Xulio César se asocia co mundo romano máis claramente, parece ser que, bueno, non, lógicamente, do punto de vista artístico non ten ningún tipo de crítica, ni moito menos, é unha obra magnífica, pero xa digo, quen tiña que estar aquí era Augusto, de a mesma forma que na outra foto quen está é a cópora que é a indígena, a autóctona de Lucus Augusti. Bueno, e este é o espírito de Lucus Augusti, que permanece na cidade, en cada rincón da cidade, xunto con todo o que acabamos de ver. E bueno, remato xa, pero se me permite, me gostaria rematar con unha reflexión que pode parecer unha reivindicación, que tamén, pero é que levamos en Lugo prácticamente casi 40 anos realizando excavacións arqueolóxicas. Dicía, máis de 600 intervencións arqueolóxicas, unha exente cantidad de material arqueolóxico,
moito que investigar e coñecer, e ainda hoxe en día estamos a debatir sobre se é necesario ou non o Museo da Romanización. Un proxecto do museo que xa ten os seus anos, un proxecto que xa ten un edificio, un proxecto que xa tiña unha dotación económica, pero non se sabe moi ben por qué quedou aí dun estante e non se lle deu máis valor ni máis importancia co significado que iso ten para Lugo. Xa non o digo como recurso turístico, tamén porque o edificio de San Fernando, que era o antigo cuartel de inválidos, está en pleno casco histórico, é un edificio declarado de BIC, que se é outra parte, por non intervenir e por non facer nada, o edificio está a se caer. Pero tamén a trascendencia que ten o propio museo non como depósito de materiais ou exposición de materiais, senón do punto de vista do que é a reconstrucción, restauración, investigación, divulgación, porque esa circunstancia que hoxe en Lugo, por exemplo, todos os materiais arqueolóxicos que levan aparecido nos últimos anos están dispersos no Museo Provincial, no Depósito Municipal, nos arqueólogos, etc. Por tanto, creo que é unha demanda que hoxe a ciudadanía reclama, que é unha demanda xusta, mas é necesaria. Ben, moitas gracias. Bueno, creo que xa temos un turno para... Bueno, estou aberto para aquelas preguntas ou dúdas que queiran plantexar, se xa temos tempo para facerlo. Hola, boas tardes. Bueno, eu teño dos puntos aí que non me ha quedado. Un é o tema promotor. E andamos un pouco que o promotor é o que se encarga de subvencionar a obra tal. O sea, pero digo, hai unhas subvencións externas e aparte chócame o tema de promotor. Se é constructor, luchará en contra de seus criterios de decir, fago a obra cuanto máis rápida e máis barata, non me preocupa moito a arqueoloxía, digo eu. Ese é un dos grandes conflitos que se viviu en Lugo ao longo de todos estes anos, porque lógicamente hai uns intereses confrontados. Ao principio, sobre todo, era problemático porque lógicamente o constructor, o promotor quería sacar adiante o seu proxecto, entón chocaba que cando se encontraba con tema arqueolóxico, porque iso tiña non só unha carga, o que este dice, porque é o promotor o que ten que asumir esa coste, senón que tamén tiña unha demora. Esa demora que se traducía no trámite administrativo, e esa demora tamén se traduce en cartos. Entón, sí que, bueno, de alguma forma se intentou solucionar, bueno, hai subvencións, a Xunta, por exemplo, sí que ten axudas para o tema das excavacións arqueolóxicas, o que ten que facer o promotor é solicitadas, por parte da administración autonómica, por parte do Concello non. O que pasa é que hoxe en día xa temos unha normativa urbanística, unha reglamentación que o constructor xa sabe que se enfrenta, é dicir, cando un vai construir Lugo, sabe se pode ou non pode facer, ou mellor dito, sabe que se ten que arriesgar, porque cabe a posibilidade de que queira construir un aparcadoiro e non aparecer nada, o que aparezca non sea relevante, co cual pode sacar o proxecto adiante, pero por outra parte tamén sabe que por a normativa non lle vai a permitir aproveitar baixo rasante, entonces ese é un problema, non? Ben, a veces se ten dito como que isto é un hándicap para o de sempre, é que chocamos como os intereses, porque lógicamente non todo ten a mesma perspectiva. A ver, depois de tantos anos, hoxe de alguma forma todo o mundo asumiu un pouco a situación, non? Xa digo, non quere dicir que tamén agora se construya menos porque como hai que excavar, non, porque iso vai tamén un pouco ligado ao tema da crise económica. Xa digo que logo durante moitos anos ao principio se construiu moito das circunstancias de que os millores e a maior cantidad de arqueolóxicos apareceron durante aqueles anos, o cual o conflito era moito máis grande. Outro tema é que eu tiña unha idea mellor equivocada sobre que no acueducto de Segovia que son pedras sobre pedras, pero que non hai cemento, non hai nada, o sea que non se usou. Non sei se na muralla de Lugo pasa o mismo ou son... No, é todo o contrario. É todo o contrario. Na muralla de Lugo, o que se emplea fundamentalmente é lousa, porque é a pedra natural do lugar. Entón, o que hai ali é unha aglomeración de materiais, fundamentalmente lousa, pero dispostos de forma pensada, están por capas. Entón, van alternando mellor capas de lousa, con capas de canto rodado, con capas de granito, ou materiais aproveitados. Todo elo misturado con morteiro de cal. É o que lle chaman os romanos o opus camenticium, que non deixa de ser un formigón, como digo hoxe en día.
Yo, por exemplo, no caso da muralla, o granito só está presente, só se emprega nas portas, porque son os elementos, digamos, do punto de vista defensivo, exactamente, é máis volumen e é máis accesible, o que necesitan requiere unha mellor defensa, e por eso, se ustedes se fixan cando vayan a Lugo, os granitos só aparecen nos cubos que flanquean as portas. No caso de, como dicía usted, de Segovia, justamente, empleábase só pedra, e además, porque teño entendido, pedra sin morteiro. E ademais, incluso teño oído tamén dicir que considerase que é unha obra pobre o acueducto de Segovia, porque as obras boas en Roma se construían con ladrillo, paradóxicamente, ao contrario que podemos pensar hoxe en día. Tamén lle digo que o motivo de que a muralla de Lugo empregara tanta pedra, que digo como motivo, digo que si gracias ese foi un dos motivos por que a muralla hoxe está onde está, porque houve moitos intentos de destruir a muralla, de cargarse a muralla, pensando en que a muralla estorbaba o crecemento da cidade, que cinguía o desarrollo, etc, etc. Pero, claro, se usted se enfrenta á destrucción a demolición da muralla, agora hai xente. Non quería meterme, pero hai unha famosa anécdota por aí dun presoeiro de Lugo que calculou a cantidad de escombro de medios que facían. Estamos falando a principios do século XX, 1919 ou así. Claro, non había maquinaria ni nada, pero había unha idea moi clara de destruir a muralla. Entonces se fixo un cálculo estimativo do tempo que levaría e da cantidad de escombro e elementos que serían necesarios, que comezou a todo o mundo de que era unha obra inasumible. Perdón, pero para que era? Perdón? Por que quería destruirla? No, en Lugo había xente que era contra a muralla porque se quería que a muralla non facilitaba o crecemento da cidade. Bueno, que era un problema para o crecemento da cidade, que era un estorbo. E isto estuvo pasando hasta prácticamente o ano 2000, que se declara a muralla patrimonio. En Lugo había os antimurallistas e os murallistas. E non necesariamente éramos que vivían dentro da cidade e fora da cidade, non. Había xente que entendía que a muralla non era máis que un montón de pedra, que non tiña maior significado, non lle daban máis valor. Incluso se chegou a plantear algún lumbrera ou facer unhas galerías comerciais dentro da muralla para sacarlle proveitos. Imagínense ustedes. E xa digo, eu creo que un dos motivos porque a muralla, como outras murallas en outras cidades que se chegaron a derruir para aproveitar os materiales e construir outros edificios, como as catedrais e demais, e logo xa non foi posible porque o material da muralla só sería para escombro. De feito, houve tamén o caso dun contratista alá por final do 19 que comprou 3 cubos da muralla para derruílos e aproveitar os escombros desa muralla. Pero aquela muralla, lógicamente, non tiña valor que se tiña. Ese é un pouco a idea. Bueno, se non hai outra pregunta, eu quería saber se encontrastes algún lagar en Lugo. Diviño. Lugo romano. Diviño. Lagar Diviño. Diviño. No, na cidade non. Na cidade non. Eso máis ben que fora conocese pouco. O territorio do entorno a Lugo, que debería haber moita poboación, tendo en conta que Lugo era a cidade capital, pero conocese está pouco estudiado. Que é onde máis probablemente se podan localizar. Normalmente os lagares estaban asociadas ás explotacións agrícolas, que son as famosas vilas romanas, e onde pode haber, onde podría estar. Quería agradecer unha exposición tan concisa e clara. Hai un tema recurrente que sin un coñecemento moi actualizado se me sigue planteando na cabeza de vez en cando o que non coñecemos de Lugo, e se decía moitas veces os grandes espacios públicos, que non sei se nos podes actualizar teatro, circo, anfiteatro, hubo polémicas de onde poden estar, como está ese? Bueno, é unha das eivas. Sí, claro, logo falamos da muralla, falamos da trama urbana, falamos do foro, falamos dos balnearios, falamos das termas, pero lógicamente non coñecemos se tiña ou non tiña anfiteatro, non coñecemos se tiña teatro, ou se tiña circo, que tamén, pero, a ver, presupoño que sí, porque prácticamente, porque coñecemos ahora da cidade romana, casi todas as cidades, por moi pequenas que foran, non o tiñan. Bueno, temos o caso máis cercano, máis próximo, que é o de Braga, na cal se encontrou un teatro romano. En Astorga tamén coñecemos o anfiteatro, en León. Por lo tanto, probablemente o tiña. Ahora que ven, claro, cando pensamos no teatro, no anfiteatro, pensamos en Mérida ou pensamos no Coliseo. Eso en Lugo é imaginable. Imaginable porque outra cosa se conservaría. Pero é posible que houbera un anfiteatro que tuvera unha base de formigón, digamos, unha base sólida, e entón levantase o resto, levantase con madeira, simplemente. Por que non? Podía ser. Pero
esa polémica que tú aduces, efectivamente, durante o tempo se basaba fundamentalmente nunha interpretación dunha fotografía aérea na que se vía un espacio semicircular por a situación na que estaba, así que, pero bueno, lógicamente se desbotou lógicamente rapidamente porque se fixaron sondaxes arqueolóxicas na zona, non por ese motivo, sino por outro, veixo que ali non había ninguna evidencia de anfiteatro, non? Pero bueno, espero, ese sería, digamos, un dos grandes hallazgos que podía darnos Lugo nos últimos anos, non? Ainda que non se conservara moito, pois que se conserve parte dele. Por exemplo, do teatro hai noticias, Pallares e Calloso, que é un coengo do século XVIII, que fai referencia á posibilidade de que existiera un teatro, o resto do teatro, pasa un restos que apareceron na Praza Maior do centro de Lugo, o cual é unha ubicación que non é nada desdeñable, porque o teatro solía estar moi perto do que era o centro da cidade, no foro, así como o anfiteatro estaría máis ben nas aforas. Pero bueno, esperemos, ainda queda moito que descubrir. Bueno, outro día falaba teu compañero de usar georradar en Ourense. En Lugo tamén está... Sí, tamén se fixo a proba, pero en cidade é moi complicado, porque hai moitas interferencias. Recentemente se fixo, por exemplo, no adro da catedral. Na catedral de Lugo, diante no adro que ten, se fixo un georradar, e foi bastante interesante, porque sí que deu datos, porque ali non, claro, é unha zona onde non hai canalizacións, no que é o resto da cidade, claro, como hai instalacións, líneas eléctricas, iso interfire moito no georradar. Ten que ser espacios vacíos que non teñan nada. Tamén temos feito un solar que quedou vacío, e efectivamente tamén se pudo deducir. Pero bueno, no mundo urbano é moi complicado, o seu georradar non atrae nada. Mira, unha cuestión que me chama a atención e xa de vello, que a partir das guerras cántabras, teóricamente, en Lucus acuñase un as cacaetra. Como non se usa ese logotipo na didáctica dos museos de Lugo e Castros? Porque non hai logotipo máis antigo para a Galicia que eso que está nesas ruedas. Incluso no Museo Provincial, mira que hai tipologías de caetras. Teñen un sextercio agora, que é o único, un dos 4 sextercios que se conserva. Pois en esas áreas eu quero explicar o que é a caetra, como singularizaba eso. Pois eu teño a sensación contraria, Felipe. Eu creo que a caetra é un dos elementos máis usados, sobre todo cando nos referimos ao mundo galaico. Dime no museo. No museo non. Dime na Porta Miñá onde está a caetra. Bueno, hai un detalle. Explicade que é unha caetra. Bueno, é verdade. A ver, a caetra exactamente. A ver, empezamos. Lugo, como dixo antes, foi fundada nesa época, pero crese que pudo ser un campamento romano. A caetra é unha moneda que en Lugo aparece moita, e que foi acuñada expresamente durante o período das guerras cántabras para pagar os soldados. Por tanto, é unha acuñación moi limitada no tempo e no espazo. Entón, ten como símbolo a caetra, que é unha rodela, que era o escudo dos galaicos, porque recolle por unha parte a cara do emperador, por o anverso, que é o Augusto, e por o reverso as armas dos galaicos. Neste caso é o escudo redondo, que ten unha forma redonda como un pequeno laberinto, e as armas. Entón, deben o nome de caetra, vale? E o que dice Felipe, pues, lógicamente a caetra evidentemente é un elemento que está, non sei se é onde tú dices, pero sí que é un elemento que se recorre. En Portamiñá non o temos como, en Portamiñá usámoslo como logo para explicar a primeira etapa da cidade, para explicar, digamos, a etapa fundacional, aparece ali usado. Mira, sentindo, temos que cortar por a temática, non sin darlle as gracias a Enrique outra vez por participar no nome da Academia e anunciarlles que o próximo martes pois virá a Pontevedra, acercarase Pontevedra a Coruña, chamando ao arqueólogo municipal Juan Castro. Pois aquí os esperamos. Gracias. Muchas gracias. Temos un rato para sacar isto. Para sacar un rato. Temos un rato. Para sacar isto. Saco así, está sin máis. Muchas gracias. Gracias a usted. Yo voy para extraerlo sin que se... Tens un rato aí, para poder extraer o pen. Bueno, tens un rato aí, verdade. En unha versión desta aplicación. Aquí funcionando, y soy ahorrando. Nada, a ver si puedo venir el martes si no tengo
si no tengo que conciliar. Bueno, Marcos, Encantado de verte. xa te mandarei algunha das publicacións que temos aquí. Vale. Trouxen ahora, como pesan tanto, xa te mandarei. Vale, muchas gracias. Gracias. Bueno, hecho muy bien. Oye, quedé contento que estuvo muy bien. Muy bien. E o das letras que é unha cousa, é un logotipo. Sí, bueno, que la asociación de que se utiliza o lar de Lucus, todos os castrexos van Pero nos centros expositivos para nada. Sí.